Hola, mi nombre es Noelia y he decidido hacerme socia de Implicadas porque creo que una ONG que lucha con tanto esfuerzo por la igualdad de género y la valorización de la mujer en esta sociedad merece todo mi apoyo como mujer e incluso el de cualquier hombre que esté realmente un poco interesado en poder cambiar esta situación. Creo que ser uno de 200 me hace sentirme más cerca de conseguir ese cambio. Eu viaxei con Implicadas a India no primeiro Anakan e entón nesa viaxe descubrí que tiñamos algo común e Implicadas, que era o amor polas palabras, que non pareza, que é así, e que había unha serie de palabras que non confundimos, ou que Implicadas neste caso non confunde, palabras que incluso saíron agora no Implícate, porque, por exemplo, descubrí que Implicadas non confunde solidaridade con caridade, é dicir, en Implicadas non das 4 euros e volves a cara para outro lado, senón que sabes que o diñeiro que ti das, que non é moito, pois vai directamente para os proxectos e que neses proxectos non se traballa coas persoas e non se lle dan bens a cambio do silencio, senón que se lle axuda a exixir por si mesmos os seus dereitos. Implicadas tampouco confunde cooperación con paternalismo. Eu descubrín que Implicadas traballaba en pé de igualdade coas entidades do sur e que xuntas programaban, executaban e avaliaban os proxectos e que non se trataba de irnos a impoñer a nosa visión occidental, senón que aprender tamén moito desa visión do outro lado. E eu a María sorpresa que levei foi cando no curso do Anakan a clase sobre a India e o feminismo non la dou unha persoa india, Mani Meili, xa foi a primeira grande sorpresa que levei. E despois outras dúas palabras que non confunde Implicadas e que tamén a mí me encanta que non confunda ou que saiba diferenciar, mas que non confundir, son as de sexo e xénero. Saber esa diferencia e saber traballar desde o xénero para min é unha garantía e comprobei tamén como ese traballo ou esa perspectiva de xénero está presente tamén en todo momento nos proxectos de Implicadas. Por iso son unha de los centros. Pois nada, viñimos a este espectáculo porque limos no periódico que podía ser interesante o espectáculo e agora acabaron de convencernos de que ademais podíamos participar neste proxecto. Unha axuda non moi grande, pero bueno, pode ser interesante para esa xente que está longe de nós, pero bueno, que pode ser, bueno, útil. E ti, Mateo? Eu viñen con miña nai, ela quería apuntarse, eu, bueno, pois tamén. E que convenceronme con esos argumentos.